Que tal, saúdos? Concentración na peregrina contra o machismo institucional a raíz das polémicas declaracións do alcalde de Vilanova de Arousa. De contado ampliamos, isto é Pontevedra ás 10. Comezamos. Concentración esta tarde en Pontevedra contra as declaracións machistas do alcalde de Vilanova de Arousa, nas que se refería a presidenta da Deputación de Pontevedra como a chacha para todo do alcalde de Vigo, David Caballero. A propia Carmela Silva entende que a convocatoria desta tarde non é unha concentración de apoio a ela mesma, senón que se trata dun acto en defensa dos dereitos das mulleres. Esta tarde noite tivo lugar en Pontevedra a concentración en repulsa aos insultos machistas realizados polo alcalde de Vilanova cando se referiu á presidenta da Deputación como a chacha para todo de Abel Caballero. Unha concentración da cal Silva ten claro que se trata dunha movilización que ten como fin defender os dereitos das mulleres. Bueno, eu creo que hoxe hai unha concentración en Pontevedra que non é para defender a Carmela Silva, é para defender as mulleres. Eu creo que iso quere absolutamente claro. É para defender os dereitos das mulleres, para facer un chamamento público de mulleres e tamén de moitos homes que estou segura que van a vir, para decir que basta xa, que estamos fartas, que xa non queremos máis descalificacións machistas, máis insultos, esa situación que sempre queren algunos situarnos como subordinadas de alguén. Somos mulleres libres, con criterio propio, somos mulleres formadas, e máis, a maioría das mulleres tituladas universitarias de este país están construindo unha sociedade mellor. Silva ten claro que se trata dunha concentración que ten como obxectivo denunciar os comportamentos machistas que as mulleres vivimos durante as 24 horas do día polo mero feito de ser mulleres. Silva dixo que ela ten a sorte de defenderse como cargo público, pero que hai moitas mulleres que non teñen voz e que sofren diariamente a violencia machista. Pero repito, a presidenta da Deputación ten a sorte de ter voz, de poder defenderse soa, porque son un cargo público e teño a miña disposición a posibilidade de poder falar e de poder berrar contra estes comportamentos, pero hai miles, centos de miles, millóns de mulleres que non teñen voz e que sufren violencias machistas todos os días. Por lo tanto, basta xa. Unha concentración que se levou a cabo baixo o lema "O machismo institucional non sexas cómplice co teu silencio". #Durán Dimisión. O delegado do Goberno en Galicia visitou esta mañá o Grupo de Reserva e Seguridade da Garda Civil en Pontevedra con motivo do seu 30º aniversario. Javier Losada salientou a labor desta unidade que, segundo apuntou, opera nos momentos máis difíciles. Con motivo do 30 aniversario do Grupo de Reserva e Seguridade da Garda Civil, situado en Mourente, no concello de Pontevedra, e aproveitando a celebración da patroa deste corpo, a Virxe do Pilar, o delegado do Goberno en Galicia visitou nesta xornada este espazo. O fin, poñer en valor a seguridade coa que contan os españois grazas a este corpo. Para poner en valor la seguridad que tienen los españoles gracias a la Guardia Civil, en este caso a esta unidad de élite. Una unidad de élite que está a disposición de las comandancias de las zonas de las diferentes partes en que están en el territorio español y que garantizan los momentos más difíciles, más dificultosos y de mayor necesidad de personal preparado. Javier Losada quixo destacar que os cidadáns deben saber que todos os integrantes da Garda Civil velan en todo o territorio pola coordinación, pola integración e pola defensa das liberdades e da seguridade. Que sepan que la Guardia Civil, que todos sus integrantes velan en todo el territorio por la coordinación, por la integración del territorio nacional, por la defensa de las libertades y de la seguridad, y que en un momento en el que estamos celebrando la Constitución, 40 años de Constitución, estamos celebrando 30 años de que se creó esta unidad, como delegado del Gobierno en Galicia, quería ponerla no en valor, que ya lo tiene, sino
en mayor conocimiento por parte de ustedes como medios de comunicación para trasladarlo a la ciudadanía. Durante a súa estancia, o delegado visitou unha exposición do material e medios que utilizan estes axentes nos seus adestramentos e intervencións diarias e, ademais, tamén asistiu a unha demostración dun exercicio táctico referido ao plan específico de instrucción, unha mostra centrada na neutralización dun atentado por parte dun suposto terrorista que atenta contra as persoas. Unha demostración que pon en valor a capacidade humana e de resposta deste corpo de seguridade. Bueno, pois o delegado do Goberno en Galicia tamén falou da macroredada que tivo lugar a pasada semana no Bao. Javier Losada cualificou de impecable o traballo realizado pola Garda Civil que culminou co desmantelamento de 4 clans. Es una lucha constante y yo creo que en este caso con un buen éxito realizado, ¿no? Y no hay más, en este momento, más datos. Son operaciones constantes que hace las fuerzas de seguridad del Estado, y en este caso la Guardia Civil, operaciones en las que hay que hacer y que tendremos a lo largo de los próximos meses y años, pues las veremos con frecuencia porque estamos siempre en alerta, ¿no? A titular do xulgado de instrucción número 3 de Pontevedra decretou o ingreso en prisión de todas as persoas solicitadas polo fiscal antidroga Pablo Varela e que o fixo atribuíndolle os 2 delitos que este solicitaba. Pertenza a grupo criminal e un delito contra a saúde pública cometido de forma sostida no tempo e relativo a sustancias que causan grave dano á saúde. Un total de 10 dos 26 detidos nesta operación están en situación de prisión provisional. 2 dos detidos xa ingresaran no cárcere o pasado mércores tras o seu arresto, pero non por este tema, senón porque tiñan requisitorias de detención e ingreso en prisión, e un terceiro leva xa varias semanas entre reixas, pois a súa detención con diversas cantidades de cocaína e heroína foi o desencadeamento da macroredada desenvolvida o mércores. Os outros 7 foron enviados á prisión o pasado venres. As obras de reforma do barrio da Cruz Vermella avanzan a bo ritmo, así o confirmou esta mañá o concelleiro de Obras de Pontevedra. Demetrio Gómez dixo que está prácticamente rematada a praza que se creará na saída do centro de ensino Vidal Portela a falta de pavimentar o carril central que polo de agora dá servizo á maquinaria pesada que está a desenvolver o proxecto. A construtora xa traballa na rúa Álvaro Cunqueiro e Irmáns Sobrino Buigas. Os concelleiros Demetrio Gómez e Alberto Oubiña confirmaron que discorren nos prazos previstos, tiñan un prazo de execución de 10 meses, polo que poderá estar rematada a primeiros do ano que ven. Anunciou que nos vindeiros días será preciso pechar o tráfico á Rúa Cruz Vermella, xa que haberá que abrir gabias para canalizar os servizos. A pesar deste peche, permitirase o tránsito dos veciños da zona, así como os servizos da rúa. A empresa que executa a obra é Comsa, por un prezo de máis dun 1.100.000 euros, incluindo nese prezo as melloras da Beira Rúa de Padre Gaite e a reurbanización da Praza da Castaña. Cambiamos de asunto. No capítulo cultural, esta mañá a presidenta da Deputación visitou a exposición Galaicos, un pobo entre dous mundos, unha mostra composta por 66 pezas que chegará a finais deste mes ao Museo Arqueolóxico Nacional, que será ata Valencia na primavera do 2019 e regresará a Pontevedra ao Museo Provincial. Dende a Deputación quixeron resaltar hoxe na presentación no Museo Provincial da exposición Galaicos, un pobo entre dous mundos, o gran valor arqueolóxico desta mostra, que percorrerá diferentes puntos da xeografía española e porá a provincia no mapa internacional do turismo arqueolóxico. E ver como despois tamén ese mundo de Roma, da Galicia antiga, se reformula, se reestructura para dar paso á Idade Media. Eses, como digo, 1.500 anos son os que se van debater, son os que se van analizar nesta exposición. Reitero a miña satisfacción como director do Museo de Pontevedra porque se faga esta presentación aquí e felicito a Deputación de Pontevedra e o equipo que materializa esta mostra pola oportunidade da súa materialización e, en segundo lugar, tamén por permitir proxectar o que máis e mellor nos significa máis alá das nosas fronteiras. Durante a exposición puxose en marcha a conta atrás ata a inauguración da mesma, que terá lugar no prestixioso Museo Arqueolóxico Nacional situado en Madrid o vindeiro 31 de outubro. De alí viaxará a Valencia ao Mediterráneo na primavera do 2019 para regresar novamente ao Atlántico ao Museo de Pontevedra.
Y eso es lo que se quiere contar. Esta no es una exposición de grandes piezas que van a descubrirse de nuevo. La mayor parte de las piezas que se exhiben están en museos. Se han reunido y se han reunido además con una serie de material, con textos, con ilustraciones, con audiovisuales, etcétera, que nosotros pretendemos, y esperemos que lo logremos, explicar esa idea básica, ese pueblo entre dos mundos. Nos gustaría que a partir de esta exposición ya no se vea esa prehistoria del noroeste, como Carlos decía, de la actual Galicia, si queremos llamarle así, como solo un rincón desconectado del resto de la península ibérica. Dende o Departamento de Arqueoloxía da Deputación destacaron que se trata dunha mostra de 66 pezas importantes para a historia a nivel mundial. 66 pezas super especiais. Non son super pezas, é certo, non vamos a levar aquí 40.000 kilos de ouro deslumbrante e demais. Non, vamos a levar pequenas pezas que nos van a falar de eses ancestros que deron forma ao que somos nós hoxendía, dende o bronce final ata finais da época romana, en diferentes ámbitos, unha exposición que está artellada en diferentes ámbitos, que responden a esos períodos cronolóxicos que marcan o devir da historia. O ministro de Cultura do Goberno de España, José Guirao, presidirá o acto de inauguración da exposición en Madrid, que terá lugar a finais deste mes de outubro. Muy sofisticada y muy bien conectada con los centros. O Goberno de España está disposto a participar nunha mesa de diálogo para conseguir o traslado de Ence da ría de Pontevedra. Segundo comunicou o Executivo Estatal, o Partido Socialista Local nunha carta, este diálogo debese establecer atendendo as necesidades sociais e ambientais de Pontevedra e o mantemento dos postos de traballo da pasteira. O Café Moderno de Pontevedra colleu unha charla coloquio organizada polo Grupo Municipal do Partido Popular para debater sobre a instalación de lombos nas vías sanitarias. Ademais do voceiro local da formación, Rafa Domínguez, a charla asistiron Mateo Lafragua, membro de Stop Accidentes, ou representantes da Asociación Galega de Técnicos de Emerxencias Sanitarias. A Rede Municipal de Abastecemento de Auga xa recorreu o encoro do Pontillón do Castro. Hai uns días que o Concello e a empresa adxudicataria do servizo tiveron que recorrer a esta bolsa de auga para completar a que se recolle do río Lérez. O seu nivel está lixeiramente por debaixo do que se marcaba hai un ano e un terzo da auga que chega aos fogares de Pontevedra, Marín, Poio e Sanxenxo xa procede do Pontillón. Así despedimos por hoxe este tempo de noticias en Canal Rías Baixas. Poden seguir informados en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Vémonos mañá. Adeus.